O Concello de Pontevedra inicia o expediente para sacar a licitación de 2 postos do primeiro andar do mercado. Son 9 de alimentación e un bar, todos listos para o seu uso. Nos atopamos un espazo nun estado moi calamitoso, houbo que resucitalo de algún xeito e creo que con estes esforzos pois está estable. As condicións son semellantes ás do ano 2019, pero con algunha diferenza. As autorizacións outorgaránse por un ano prorrogable ata un máximo de 3. Na convocatoria anterior, a concesión inicial era de 2 anos, que poderían aumentarse ata os 4. Dende tendas de sementes, fariñas, adegas, aceites, conservas, tamén postos de outras gastronomías, postos para almorzos. Os canóns de explotación oscilan entre os 301 e os 357 euros ao ano en función do posto. Para poder optar ao proceso de selección teránse en conta varios criterios. Se vai a medir a solvencia económica, a solvencia técnica, que se mide a través da elaboración de un proxecto no que, obviamente, se puntúa pois cuestións tan importantes para nós como a trazabilidade do produto que se vai a servir, a estrategia comercial, o número de campañas que se poñen sobre a mesa para dar a publicitar o espacio, as propostas de acción conxuntas, a sostibilidade ou os criterios de xeración de emprego, nomeadamente o emprego feminino. Estes postos ocupan 12 casetas do gastroespazo. A maiores habería outros 10 que si precisarían dunha obra previa antes de acoller algunha actividade, actuación que o Concello abordará nunha fase posterior. A nosa idea sería facer as obras necesarias para acondicionar todos os postos, sacalo e o que estamos estudando, polo tanto un estudo en un estado moi preliminar é a figura dunha xerencia, sacar a concurso unha xerencia que xestione todo o espacio. Actualmente só funcionan 3 postos neste primeiro andar, por iso o Concello pretende que este sexa un paso máis na súa aposta por resucitar o gastroespazo. E a nosa intención é publicar os pregos para abrir ese período de concurso en abril para ter o mercado funcionando neste verán, porque creemos que sería unha moi boa idea aproveitar o verán no mercado para consolidar estes postos. Ademais, de cara a esta nova etapa, o Concello reforzará o servizo de limpeza e buscará maior flexibilidade horaria, cuns mínimos de apertura obrigatoria para garantir a atención.